O Concello de Vilagarcía vai concorrer a unha nova convocatoria de axudas europeas para construir o carril bici do paseo marítimo da cidade. Un proxecto que realmente non somente unha ciclovía, sino que ademais ten tamén zonas verdes, zonas de bancos para a xente maior, que é algo que nos demanda moitísimo. Creemos que encaixa perfectamente nas líneas directrices da Unión Europea. Por iso Rabella confía en que o proxecto Vilagarcía acabe convencendo a Unión Europea. A idea é que a través de fondos FEDER se poida cubrir o 80% do custo total da obra. O goberno local estima que as ciclovías polo borde litoral teñen un custo que rolda o 1.300.000 euros. Non queremos perder esa oportunidade de que oxalá o Gallá nos den esa subvención e podamos ter esos carrís bicis, esas ciclovías que realmente son tan importantes para Vilagarcía. Para a construción do carril bici do paseo marítimo, o Concello dispón xa dende hai meses do anteproxecto. A ciclovía terá unha lonxitude de máis de 1.200 metros e 3 de ancho. Partirá da zona do ramal conectando co treito de carril que na actualidade remata ali. Chegará despois ao espigón da Rúa San Andrés. Esta ciclovía unirase aos outros carrís bici que o Concello quere implementar na rede viaria urbana. Realmente o proxecto que temos agora mesmo é unha rede urbana e tamén é unha rede, digamos, secundaria, que esa sería a rede secundaria porque máis ben podese considerar como unha rede de paseo, e a rede principal é a rede que xa se propuxo nun momento, que é unha rede urbana. A tramitación desta subvención será abordada mañá en Xunta de Goberno.